A Xunta investirá un total de 340.000 euros na execución dunha serie de actuacións que permitirán crear en pleno centro da cidade de Ourense o primeiro refuxio climático urbano de Galicia, un espazo verde resiliente que permita á cidadanía topar un lugar no que protexerse de futuras vagas de calor. A primeira destas intervencións será na Avenida Otero Pedrallo. Veñen a ser pois a plantación de árbores en aparcamentos que moitas veces deixamos fora, o que chamamos os Leira Park, deixamos os coches fora e cando nos imos meter son un auténtico forno para que poidan plantar árbores. É dicir, temos que facer de Galicia ese refuxio climático aínda máis amplo. Non só nos podemos centrar no eido rural, senón que tamén temos que traballar polas cidades. Neste sentido, compre lembrar que no marco do programa Galicia Refuxio Climático e grazas á colaboración entre a Consellería e a Universidade de Vigo, o ano pasado desenvolveuse unha metodoloxía de apoio aos concellos para detectar posibles refuxios climáticos e illas de calor nos seus respectivos territorios.